Para configurar unha interfaz de rede dende Webmin, imos entrar na ferramenta de configuración de rede que está dentro da categoría de rede. Aquí atopamos 4 aplicacións: a de configurar os interfaces de rede, a de configurar a porta de enlace predeterminado en caso de que queiramos poñer rutas estáticas indicadas, configurar o nome da máquina e os servidores de DNS que queremos que utilice, e por último, configurar direccións de máquina no ficheiro local de hosts. Se queremos configurar a dirección IP e máscara dunha interfaz de rede, entraremos na aplicación de interfaces de red. Dentro desta aplicación temos dous apartados importantes: as interfaces activas agora e os seus datos de configuración. Neste caso podemos ver o interfaz de loopback coa dirección IP 127.0.0.1 e o interfaz de rede ETH0 coa dirección IP de 0056 e as interfaces activadas en tempo de arranque. Aquí podemos ver os datos de configuración para as interfaces de rede cando o sistema arranque. Se queremos facer cambios que perduren unha vez apagado o equipo, debemos facer sempre os cambios neste apartado, nas interfaces activadas en tempo de arranque. Aquí podemos agregar unha nova interfaz se temos unha nova tarxeta no noso equipo que aínda non está recollida nesta lista, ou modificar os datos dunha interfaz de rede como por exemplo ETH0. Neste caso, aquí podemos indicar unha nova dirección IP para esta interfaz. Picamos no botón de salvar e aplicar para guardar os cambios. Para configurar a porta de enlace predeterminada, iremos ao índice do módulo e entraremos en ruteo e gateways. Aquí podemos establecer o router por defecto. Indicando por que interfaz de rede nos conectaremos a ese router. Picamos no botón de salvar para guardar os cambios. E por último, se queremos configurar o nome da máquina e o servidor de DNS que vai a utilizar, entraremos en nombre de máquina e cliente de DNS. Aquí podemos modificar tanto o nome da máquina como os servidores de DNS que vai a utilizar o noso equipo. Picamos no botón de salvar para guardar os cambios de novo. E picamos no botón de aplicar configuración para activar todos estes cambios.